Ben, pois moi bo día a todos e a todas. Acabamos de manter unha reunión con representantes da Plataforma Galega en Defensa da Hostelería, que é unha entidade que engloba entre 3.000 e 3.500 negocios de hostelería no noso país e que, como sabedes, é un dos sectores que máis está sufrindo desde o punto de vista económico as consecuencias desta crise da COVID. Hoxe o que nos trasladan nesta xuntanza é a súa preocupación por a situación que vive o sector da hostelería, que está nunha situación límite, e hai que decir que isto non só lle afecta aos propietarios ou propietarias destos negocios. Esta crise afectalle tamén aos traballadores e traballadoras do sector, os provedores que van desde a alimentación ás bebidas ao sector de servizos técnicos e que tamén afecta ao sector primario do noso país, porque o sector da hostelería non deixa de ser un sector que ten un efecto en cadea no conxunto da economía das nosas vilas e cidades e, polo tanto, estamos ante unha crise de envergadura a que é necesario darlle unha resposta á altura da situación límite que está vivindo nestos momentos. Nese sentido, tamén eu creo que cumpre facer unha reflexión. A crise que está vivindo o sector da hostelería é por consecuencia dunha intervención pública que lles impide traballar, un feito que non cuestionamos, pero que sí cuestionamos que non se teñan posto en marcha as medidas compensatorias necesarias para que esas perdas non as teñan que asumir as empresas, que en moitos casos son empresas familiares que teñen unha economía moi precaria, senón que hai un exemplo do que se está facendo nos países do noso entorno, e é que no caso de peches provocados por a COVID, o que se fai é compensar directamente as perdas. Non é iso que se ten feito en Galicia nin no conxunto do Estado español, e isto está agudizando unha crise e creemos que é necesario que se lle dea unha resposta. Nós, desde logo, entendemos que un goberno responsable ten a obriga de anticiparse e cortar de raíz a actividade dun sector esencial en termos económicos e de creación de emprego sin poñerlle sobre a mesa as axudas necesarias, pois non deixa de ser unha irresponsabilidade, porque as facturas non se confinan, siguen chegando todos os meses e sabemos que neste momento hai situacións realmente graves derivadas desta crise no sector. Desde o BNG temos dito en moitas ocasións, coincidía hoxe con nós esta plataforma, en que a resposta da Xunta ten sido insuficiente e tardía, con axudas escasas que non cubren as perdas do sector e que non van impedir o peche de miles de negocios no noso país. De feito, non impediron que no que levamos de crise xa se teñan perdido máis de 10.000 empregos no ámbito da hostelería. Por iso, desde o BNG, creemos que é importante poñer medidas sobre a mesa e volveremos traer a este Parlamento unha proposta para que se lidere desde a Xunta de Galiza un plan de rescate real para o sector da hostelería e do turismo, por ser un dos sectores que máis está sendo afectado pola pandemia e que necesita unha resposta xa. Un plan de rescate real que debe de estar operativo canto antes, porque son moitísimas as traballadoras e traballadores deste ámbito que necesitan un salvavidas inmediato antes de verse abocados ao peche definitivo, e un plan de rescate real que, por un lado, debe de recoller unha compensación polas perdas que tuvo o sector nestos meses en que se impediu a súa actividade, así como tamén medidas complementarias no ámbito fiscal, con actuacións como aprazar os pagos do IRPF, poñer en marcha un IBE reducido, para mellorar a competitividade e animar o consumo. Creemos tamén que se debe de exonerar os autónomos e as autónomas do pago de cuotas durante os meses en que estiveron pechados os seus negocios, negociar tamén unha reducción das súas aportacións por o pago de cotizacións sociais, así como tamén poñer sobre a mesa que é necesario que se analice cal é a situación que ten o sector desde o punto de vista do seu
seu endebedamento e creemos que sería posible negociar coa banca pois un período de carencia dos créditos que teñen neste momento activos, o que lle daría oxíxeno a moitas destas pequenas e medianas empresas que están nunha situación límite. Até o de agora, como decíamos, a Xunta de Galiza actuou tarde, de xeito rácano, como proba o feito de que as protestas deste sector pois vayan a continuar por todo o país. Este sábado mesmo vamos a ver as rúas de Compostela outra vez como o sector da hostelería volve a pedir este plan de rescate real. Por lo tanto, desde o BNG queremos decir alto e claro que é necesario darlle un apoio decidido ao sector da hostelería e do turismo, sobre todo tendo en conta que, ademais, este sector en Galiza está máis discriminado porque o goberno galego actuou máis tarde e deu menos axudas que outros gobernos autonómicos e faino, ademais, xusto nun ano no que ten uns orzamentos expansivos que deben de chegar á economía real e que deben de evitar que estas pequenas e medianas empresas que son fundamentais no funcionamento das nosas vilas, das nosas cidades e que manteñen unha parte moi importante do emprego do país, teñen que ter unha alternativa de futuro que garantice a súa viabilidade e que hai que darlles axudas neste momento en que tantos e tantos están afogados e afogadas por facturas e por unha situación económica que non acaba de revertirse. E creo que é xusto pedir este rescate real, sobre todo cando vemos os antecedentes de outras crises. No ano 2008 salvouse a banca destinándolle máis de 65.000 millóns de euros públicos ao rescate bancario e agora que son pequenas e medianas empresas as que están pasando mal, vemos como Xunta e Goberno Central racanean e non lle están dando unha alternativa a este sector que pasa por un rescate real e por garantir a pervivencia de un sector que evita na nosa economía. Nese sentido, tamén hai que recordar que vai haber fondos extraordinarios a través desos fondos europeos que nos entendemos pois que teñen que ir precisamente a rescatar a economía real e non a engrosar a conta de resultados de grandes transnacionais. E, se me permitides, tamén quixera hoxe referirme a outra cuestión de actualidade como é a xuntanza mantida onte entre o presidente da Xunta e o Ministerio de Fomento, que desde o BNG non podemos máis que calificar como un novo fiasco en canto a que non tivo ningún resultado novo para o noso país. O balanzo desta reunión pode resumirse en 2 puntos. Pois, primeiro, que é ver ao señor Feijóo presumindo dun acordo do BNG como é a rebaixa das peaxes da AP9 con 55 millóns de euros nos orzamentos, e o segundo punto é o seu trágala ante Ábalos dicindo que sí a todo sin traer nada concreto para este país, nin tan siquiera foi capaz de reclamar que o Estado asuma a débeda do Porto Exterior da Coruña, como se fixo co Porto de Valencia, e agora o gran resultado desta reunión é que imos ter conexión ferroviaria con Punta Langosteira. Non sei como se alguén en algún momento cuestionara que isto tiña que ser unha realidade. Só faltaría que se deixara sin conexión ferroviaria os portos exteriores do noso país. Por lo tanto, a única conclusión clara deste encontro é que todo fai prever que se está anticipando unha nova discriminación para Galiza no ámbito das infraestructuras, un novo agravio coa complicidade do presidente da Xunta. Todo parece indicar que, frente ao que pasa co Porto de Valencia, imos ser os galegos e as galegas as que paguemos a débeda do Porto da Coruña, unha obra que lle corresponde asumir ao Estado, porque lembraredes que foi unha decisión dun Consello de Ministros presidido por Aznar, precisamente para compensar por aquel desastre que nos crearon co Prestige. Por lo tanto, as postas en escena teñen que ter algo detrás, teñen que traer resultados concretos, pero todo apunta a que tras este encontro entre Ábalos e Feijóo o que se está preparando é un novo agravio a Galiza en infraestructuras básicas para o país. E eu, pois, por a miña parte, era o que vos quería trasladar hoxe. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Sí, vamos a traer ao Parlamento iniciativas neste ámbito, sí. Das dúas, digamos, vertientes do plan, unhas axudas directas para
máis necesario. A outra parte de beneficios ou exclusións temporais da fiscalidade, como se pode apoiar desde aquí cando, bueno, algunhas ou bastantes son competencias estatales? Bueno, eu creo que desde aquí o que ten que facer a Xunta de Galiza é liderar un plan de rescate para o sector da hostelería galega. Hai cuestións que son de competencia autonómica, outras son de competencia estatal, pero é importante que o Goberno lidere unha senda que poña ese plan de rescate sobre a mesa. Lamentablemente, até o de agora vimos como isto non formou parte das preocupacións do presidente da Xunta, non? Nin cando se reuniu pois co señor Pedro Sánchez, nin con ningunha xuntanza con ningún ministro e ministra. Eu creo que o grave pois é que estamos ante unha deixación de funcións onde a Xunta de Galiza ten unha responsabilidade que darlle resposta ao sector hosteleiro galego e non deixarlo na estacada como está facendo neste momento, desde logo cunhas axudas que son ridículas, tardías, que son parches e que non cubren o problema que ten o sector, que necesita un rescate real como fixeron en Alemania, en Francia ou en Bélxica, que é o que están facendo os países do noso entorno neste tema. Ben, pois moitas grazas. Queres volver? Non sei se cubriron o 100% da facturación, non sei se a facturación os beneficios, non? En calquera desos dous horizontes era moi importante para... A ver se é un cálculo moi difícil de facer. A pregunta na cadena SER é como ve esa disyuntiva que plantea Ayuso entre libertad e socialismo, entre apertura de hostelería ou falla de liberdade. É a postura do Partido Popular pola súa maioría absoluta? Esta última, bueno, en todo caso, como ve a disyuntiva que plantea Ayuso entre libertad e socialismo, entre a apertura de hostelería e a falta de liberdade? E que non sei se está mal escrito, pero a terceira pregunta, a verdade, é a postura do Partido Popular pola súa maioría? Será a aposta, supoño, non? Ben, eu... Ben, bueno, eu son incapaz de interpretar a señora Ayuso que cada día pois, nos demostra un novo delirio. Eu creo que o maior problema é que temos nesta crise é que para ter liberdade hai que estar vivo e morreron demasiadas persoas como consecuencia da irresponsabilidade de non tomar as medidas necesarias que puxeran precisamente a vida por diante. Quizás esa era a pregunta que se tiña que facer a señora Ayuso, que está claro que abre agora pois unha guerra na que o que está de pano de fondo é quen vai liderar a dereita e a extrema dereita neste país. Parece que agora esa carreira que se abriu na foto de Colón xa só ten a dous competidores, que son o Partido Popular e Vox, que dá a sensación que é pois, o que se está librando neste momento entre esta guerra de mocións de censura e adiantos electorais. Sí, a pregunta terceira estaba en relativo ao mochío do Partido Popular de onte, do Partido Popular de Galicia, non que presume de maioría absoluta neste contexto. Que lle parece? Bueno, non sei que lle parece ao Partido Popular a frivolidade que se gastou neste tema o señor Feijóo. Creo que pois un exemplo de chulería, en todo caso, dame a sensación que o útil para unha sociedade non é se hai unha maioría absoluta ou non, sino cales son as respostas que se lle dá á cidadanía. E estamos vendo, por exemplo, como no sector da hostelería a maioría absoluta de Feijóo é absolutamente inútil, porque non está permitindo que se poña en marcha un plan de rescate real, non? Creo que, en fin, non sei se ese chío sentou moi ben
naqueles lugares onde se lles está facendo unha moción de censura. En todo caso, creo que os líos do Partido Popular son cada vez máis importantes.